O Internatural 2022 arranca mañán en Outes. O campeonato reunirá a xovenes talentos e promesas do taekwondo. O pabellón municipal da Serra de Outes acolle dende mañá e ato 30 de decembro o Internatural 2022, o campeonato de taekwondo que reunirá 700 persoas entre deportistas e asistentes. Durante catro días, tanto jóvenes talento como as promesas deste deporte, ademais de competir, poderán acudir a sesións de adestramentos da man de Rosendo e Gulsas Alonso. E no remate haberá un pequeno festival para preto de 300 alumnos. O Concello de Outes e o Club Natural Sport uniron forzas nesta edición do Internatural xunto coa colaboración da Federación Galega de Taekwondo, unha cita que ademais impulsar o deporte é un reclamo turístico.